Boas, rapaces e rapazas de sexto. Hoxe vou vos explicar a canción do Señor Don Gato que ides tocar na flauta. Entón, temos que é unha canción que ten notas que van dende o do grave hasta o la, do segundo espacio serían do, re, mi, fa, sol e la. Tocoas. E temos figuras musicais que van dende a branca ata a parella de corcheas, pasando tamén pola negra. Acordádevos que temos tamén unha parella de semicorcheas que irían 4 en cada pulso. Temos branca que van 2. Ta, ta, 2 pulsos dura a branca. Negra dura 1. Ta, ta, ta. Corcheas, 2 en un pulso. Ti, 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 ti. E despois que temos unha corchea con 2 semicorcheas sería ti, tiri, ti, tiri, ti, tiri, ti. Vale? Ademais temos un puntillo tamén. A canción, primeiro vou vos dicir as notas, despois ensino-vos como se tocaría na flauta movendo os dedos e despois tocaría xa. Entón sería así, 1, 2, sol, mi, mi, re, do. La, fa, la, si, sol, fa, mi, fa, sol, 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 la, sol, mi, re, do. Fixadevos na corchea coas 2 semicorcheas. Sol, fa, iría nun pulso eso. Entón, con dedos. Sol, mi, mi, re, do. La, fa, la, si, sol, fa, mi, fa, sol, la, mi, re, do. Engañeime antes, tedes tamén unha nota así, vale, que non vos la dixen. Sería dende do, re, mi, fa, sol, la e si. E agora sería así. Acordádevos, como sempre, que tedes que gravar un vídeo e enviálo ao meu correo. Ata logo!